Vou botar unha conta atrás, habrá moitos que levan 30 anos por aquí, e a ver que o que fixo o Concello de Arteixo aquí en Pastoriza. Que o que nos prometeron nestes 30 anos, 12 anos de goberno do Partido Popular, algún leva 16 anos, 12 do Partido Popular e 4 ahora con outro partido, non me acordo o nome, gobernos socialistas, 8 anos antes, produtos tal, ahora, e Pastoriza como estaba. Cada día mellor, nin correo, nin non sei que, nin non sei tanto. Reflexionando sobre isto e sobre todo, o máis importante, comentadlo despois a xente por aí, porque sigo pensando que aquí vivimos noutro mundo, un mundo yupi, onde votamos a Pepito e a Pepita. Acabouse todo e volvemos ás mismas. Pasan os anos, ahora nos din por el cambio positivo. 12 anos, cambio positivo e en Pastoriza nada de nada. Aquí seguimos igual como a sempre. Pero bueno, só digo, é o momento de xa empezar a tomarse as cousas en serio todos, queremos nos bares, queremos non sei que, queremos non sei canto, queremos instalacións deportivas, queremos festas, queremos non sei que, nos fan unha praza a víspera das festas, temos que aguantar 8 meses, eso non se falla para nadie, lo fan a nós, porque nós, como somos así, somos valientes, así no bar, pero despois, a hora da verdade, nada. Eles se curran o tema de miles de maneiras e nós nos quedamos todos quietinos, o sea que é o momento de cambiar todo isto. E agora vou deixar os compañeros que vos van a decir como imos cambiar. E é verdade. Xurxo Couto, adiante. Non me chama nadie. Vou chamar a meu fillo. No agradecemento por estar a todos aquí e por acercarvos hoxe unha tarde de sábado a interesarvos polo proxecto que ten o Bloque Nacionalista Galego e en concreto en Pastoriza. Hoxe é o Día da Esperanza, o día no que os veciños e veciñas de Pastoriza van a comenzar a coller as riendas, sen dúbida ninguna, do cambio que necesitamos. Un cambio que se fai imprescindible en todas as situacións, en todo o municipio, pero en concreto en Pastoriza. Xa escoitaxedes o que acaba de comentar Anxo, o noso compañeiro, e non hai outra. Hoxe é o Día da Esperanza. O objetivo non é outro que devolvernos a ilusión de vivir en Arteixo, de ser de Arteixo, porque a verdade é que Arteixo últimamente está saindo na prensa en todos os medios sempre como aspectos negativos. Como sabedes, o BNG estivo a traballar sen descanso ao longo deste último mandato, propoñendo actuacións, visitando as parroquias, facendo repartindo boletins, informando aos veciños, escoitando as propostas das entidades e en concreto tamén as de aquí de Pastoriza. Un traballo escuro pero necesario, en beneficio da comunidade, con responsabilidade, porque así non lo pedía o deber, dende a oposición, poniendo a sensatez que había que poñer, porque sabemos que dende o goberno local non se puxo, nin se puxo agora, nin se puxo anteriormente, cos gobernos do Partido Popular. Como ben decía Anxo, tivemos un goberno que durou 12 anos do Partido Popular, que xa sabedes o que fixo por Pastoriza. E viñeron logo PSOE e Terra Galega. Que fixeron? A parte de que, como ben decía Anxo, algúns levan 16 anos, dice pronto. E, entón, temos que cavilar, poñernos a reflexionar e pensar que non foron quen de darvos solucións aos vosos problemas. Arteixo merecese moito máis e Pastoriza merecese moito máis. Temos unha necesidade urgente de cambiar isto, de que Arteixo e Pastoriza sexan administradas por unha persoa que sexa quen de levar a cabo un cambio e unha mellora indispensable a todos os niveis. E este, o 22 de maio, é o momento de dar ese paso. Os nosos veciños e veciñas até agora sufrimos unha administración local como se dunha aldea se tratase.
non hai outra. Tratáronos como un pobo que non era, como se se estancase. E é o momento, como repito, de dar ese paso. O 22 de maio, lembrado. Medramos a un ritmo de 1000 habitantes por ano. 1000 habitantes por ano. E xa somos un dos concellos máis grandes do noso país. Xa pasamos dos 30.000 habitantes. Os que nos gobernaron limítanse a ver pasar o tempo. Pretenden, ademais, que quedemos calados, sufrindo o mal que está todo no concello. Eu digo-vos que é o terceiro concello máis grande da comarca e o que ten os peores servizos. O que ten os peores servizos. As tasas de paro son as máis elevadas, sendo o concello que máis industria ten, e con diferencia. Entón, de que falamos? O propio concello está moi mal organizado. Na casa do concello, cando vimos alá, non se nos facilitan os trámites, os documentos ou permisos. Por moi sinceros que sexan. Que me pode decir a mí que os que gobernan non se cruzan de brazos cando falamos de tráfico? Quen se atreve a pasar pola rotonda de Sabón entre 8 e 10 da mañá? De suciedade, da que non se libra ninguna das parroquias. E pastorizar está na media de calquera delas. Da contaminación que sufrimos en Meicende, en Sabón, en Arteixo e en Pastoriza. Cando falamos de sanidade, cando falamos da calidade das augas, que é da peor, que dicir do saneamento, que en pleno século XXI, nalgúnas das nosas parroquias, aínda carecemos dele. Do saneamento de Barañán, que nin funciona, nin se espera que funcione. Ou da edad de bens, que xa veredes que cando pasen estas eleccións se vai incrementar o recibo da agua. En definitiva, Arteixo vai sempre da man das noticias negativas, como dixen antes. Por non falar do que sai nos medios, na radio, na prensa, que sempre estamos nos xulgados. Por culpa sempre dos que nos gobernaron, agora e anteriormente tamén. Non se esquecer dos que nos gobernaron anteriormente tamén. En fin, todo toma un cariz caótico, a verdade. O prezo da vivenda, dos máis altos, soportando obras enormes no concello e que en nada reportan en beneficio dos veciños e veciñas máis que o de ser molestados, porque os impostos, como ben sabedes, seguramente irán a parar a gran capital que temos aquí ao lado, ¿no? Que en vez de traballar conxuntamente parece que estamos enfrontados a eles. Sin embargo, eu afirmo que o Concello de Arteixo ten moitos recursos, aparte de diñeiro nos bancos, como vou a falar agora. Temos unha gran cantidad de recursos económicos moi mal gestionados. Mentre temos cartos nos bancos, non somos atendidos cos servizos que merecemos e necesitamos. Que un concello teña cartos nun banco significa que non se invirten nas parroquias, nin na población, nin nos veciños e nas veciñas, que son os que realmente teñen que beneficiarse desos servizos. Ningún dos partidos que nos gobernaron souberon que facer cos orzamentos. Tanto uns como os outros víronse superados polo crecemento do noso municipio, pero tamén hai que dicir que souberon afrontar a situación, que non souberon afrontar a súa situación, a do noso concello, porque teñen unha enorme falta de ideas e de iniciativas. Pero abonda xa, acabouse. Este é o momento de cambiar. Agora é o momento de superar esta situación. Esta falta de ideas e de iniciativas non a entende no BNG e de seguro que vos tampouco a entendedes. De seguro que vos tampouco. Xa sabedes o que ofrecen os demais, o que ofrecen os outros. Vímolo até agora.
vímoslo ata agora. Xa nos gobernaron durante as últimas décadas e así estamos hoxe, sufrindo, aguantando, sen perspectivas de que isto cambie, se lles damos a oportunidade. Vamos a darles, entón, a oportunidade á xente que o merece. Vamos a darle a oportunidade para que se abran esas perspectivas de darle aos nosos fillos unha vida cos valores e a tranquilidade que merecemos todos e todas, que merecen todos os veciños de Pastoriza, que merecemos todos os veciños de Arteixo. Sen dúbida, os anteriores desilusionarnos a todos. Pero, como decía, agora é o momento de superar esta situación. Arteixo necesita un goberno que teña as ideas claras, que saiba o que os veciños necesitan, que traballe polo concello onde vivimos e nacemos. Fai falta un equipo serio, firme, responsable, que vos escoite, que escoite aos veciños, un equipo unido, como o que presenta o Bloque Nacionalista Galego. O BNG dimos que o Concello ten recursos e pode ter moitos máis. Hai moito espacio para mellorar. Que vos teñades mellor calidade de vida, mellores servicios e que vos sintades a gusto e orgullosos de pertencer a esta terra vai depender da vosa decisión. O BNG afrontará a partir de maio con decisión todos os problemas que se van a presentar, que non van a ser poucos, porque Arteixo xa é unha gran vila, unha gran cidade incluso, e nós temos para afrontar o futuro un gran equipo, con moitas ideas e proxectos, que estuda e planifica cada departamento, que é capaz de compaxinar o desenvolvemento urbano e industrial coa calidade de vida que Arteixo vai ter, sen dúbida, a partir do 22 de maio, co goberno local do Bloque Nacionalista Galego. Vamos presentar a quen vai dirixir e coordinar este equipo e este novo goberno. A fronte do mesmo, con ganas e con ilusión, por afrontar esta nova realidade que se presenta para Arteixo, vai estar a nosa veciña Silvia Seixas. Silvia Seixas ten esa capacidade de goberno que necesitamos. Unha muller que veu demostrando ao longo destes 4 anos unha extraordinaria capacidade de xestión nas súas responsabilidades no goberno provincial. Todos a coñecemos, unha persoa preparada, unha visión de futuro que demostra na política municipal, unha tremenda aptitude para analizar a realidade do noso municipio e das situacións que se suceden no día a día e de tomar as decisións que se teñen que tomar sen dubidar. Ela é a persoa cercana e familiar. Leva moito tempo escoitando cales son as necesidades de cada parroquia, das necesidades da nosa comunidade. Confiar nela é o primeiro paso para que os seus veciños e veciñas síntanse orgullosos, felices e a gusto no Arteixo no que viven. Sen dúbida, o BNG ten na nosa veciña Silvia Seixas un valor seguro nestas eleccións. Silvia Seixas, como ben sabedes, é a voceira de todos nós no concello, e porque xa a coñecemos e sabemos como traballa, sabemos que é ela a única persona a quen lle podedes pedir que Arteixo afronte o futuro con garantía. Porque son chegados xa os tempos de compromiso con Arteixo. Témola aquí con nós e é o momento de cambiar. Coa túa forza, coa vosa forza, coa forza de todos, haberá sempre futuro. Con todos vos vamos a presentar a Silvia Seixas que nos vai a presentar o proxecto de futuro para o noso concello. Pidamos un aplauso para ela.